a todos. Damos comezo á sesión extraordinaria de hoxe, lunes 12 de maio, ás 9:30. Como punto único da orde do día, temos a toma de coñecemento da renuncia de dona Ana María Domínguez Laíño ao cargo de concelleira, e da renuncia anticipada de dona Ana Vanessa Martínez Figueroa, e declaración de vacante, solicitude de nomeamento de sustituto pola Xunta Electoral Central. Dou paso á secretaria para que leo. Vou a ler, se vos parece, a parte dispositiva, vale? A vista do anterior, en o cumprimento do artigo 182 da Lei 5/85 de 5 de xuño de réxime electoral xeral, así como da instrucción da Xunta Electoral Central do 30 de xaneiro de 2025, o Pleno Corporativo, primeiro, toma coñecemento da renuncia ao cargo de concelleira desta corporación, presentada por dona Ana María Domínguez Laíño, presentada mediante escrito do día 1 de maio de 2025, con registro de entrada 186, renuncia que se fai efectiva neste momento. Segundo, toma coñecemento da renuncia anticipada ao cargo de concelleira desta corporación, presentada por dona Ana Vanessa Martínez Figueroa, presentada mediante escrito do día 2 de maio de 2025, con registro de entrada 190. Renuncia ratificada persoalmente ante a Secretaría da Corporación o día 7 de maio de 2025. Terceiro, ordena remitir certificación deste acordo á Xunta Electoral Central para que expida a credencial acreditativa a favor de dona Begoña Maroñas Maroñas, que ocupa o lugar número 6 da candidatura do Partido dos Socialistas de Galicia, PSOE e PSDG-PSOE nas eleccións municipais de maio de 2023. BOC da Coruña número 82 de 2 de maio de 2023, para que poida tomar posesión do seu cargo. Pois toma coñecemento pleno desta renuncia. Por a miña parte, desde a presidencia que hoxe teño que asumir por a imposibilidade de asistencia da alcaldesa, agradecerlle á señora Domínguez o traballo feito nestes anos e desexarlle sorte tanto no ámbito personal como profesional. Levantamos a sesión. Sí.